Bueno, estamos vendo aquí na finca xa o resto dos invernadoiros, da estrutura dos invernadoiros. Vamos a ver agora xa diverso material de construción. Aí o tedes para facer a piscina de chapoteo que se ubicará máis ou menos onde está ese montón de terra nesta mesma finca. O resto, como podedes comprobar, está abandonado como de costume. Imos ver agora os accesos á finca. Aí están, dándoche, non podía ser de outro xeito, as xestas polos dous lados do coche e á esquerda movimentos de terra levados a cabo polo Concello ao desfacer a gavia de entrada á finca e non sabemos se igualmente cedeu o terreno o propietario actual ou se pola contra se adquiriu esta parcela. Isto aclararemoslo a partir do próximo xoves, que será cando haxa pleno, e nós faremos as preguntas pertinentes e exixamos as correspondentes explicacións. Sementaron no 90 cunha chaga en cada man, mais amapolas da brente asiña proleterán.